Imos comezar a explicar neste vídeo os distintos tipos de medidas estadísticas e que parámetros podemos calcular para medilas. Comenzamos polas medidas de posición. Medidas de posición era ou indicábanos a que nivel estaban situados os datos. Por exemplo, se medimos a variable estatura entre estes dous grupos, a estatura neste grupo tende a ser máis elevada que neste outro. Cando digo tende, quer decir en xeral, porque pode haber casos particulares nos que eso non se cumpre. De todas formas, a estadística mide globalmente. Entón, globalmente, aquí vai me dar unha medida de posición máis alta que aquí. Entón, iso é o que nos dá a medida de posición, un resumen de en torno a que punto están situados os datos, de se tenden a ser máis grandes ou máis pequenos, independentemente dos casos particulares, dos datos individuais. A principal medida de posición é a medida aritmética. A medida aritmética é simplemente o produto de cada valor pola súa frecuencia, sumar todos eses produtos e dividirlo entre o número total de datos. Se temos frecuencias relativas, a idea é a mesma. Cada valor pola súa frecuencia relativa entre as sumas frecuencias relativas que 1, por iso xa non figura. É a medida máis usada polas súas propiedades matemáticas que permite estudiarla mellor. Sen embargo, vai ter un inconveniente. Cando temos valores extremos, vai se ver afectada, vai cambiar moito. Por exemplo, nesta situación, eu teño unha variable formado por 5 datos, 1, 2, 2, 3 e 4. Chamolle x1. E teño case a mesma variable formado polos datos 1, 2, 2, 3 e 400. Ten un valor moi distinto dos demais. Vamos mirar que pasa ca media aritmética. En principio, a media aritmética intenta buscar o centro dos datos. O centro dos datos, como vedes que están ordenados, estará en torno a 2, 3. Todos os datos se moven alrededor deso. Aquí tamén, pero ca particularidade de que hai un dato extremo. Se calcula a media aritmética para o primeiro grupo, dame 2,4, efectivamente, é un valor centrado. Pero se a calculo para o segundo, dame 81,6. Para nada é un valor centrado. Por qué? Porque o defecto da media aritmética é que estes valores extremos afectanlle e apartan da zona central. Independentemente deso, iso é unha cuestión a ter en conta cando se calcula, para que non nos despiste. De todas formas, cando non hai eses datos extremos, si pode representar razonablemente o que é o centro da distribución. Se queremos unha medida que non se vexe afectada polos valores extremos, temos a mediana. A mediana non ten unha fórmula. Isto é unha fórmula para facela con intervalos, pero de por si non a ten, porque é simplemente buscar o punto medio. Ordenaríamos os datos de menor a maior e escolleríamos aquel que está no centro. Por lo tanto, a metade dos datos van ser menores que a mediana e a outra metade maiores. Non ten por que coincidir con un dos datos que temos, pero si ten que cumprir esa propiedade. A mitad dos datos son máis pequenos que ela. De acordo? Vemos como se comportaría no noso exemplo. Por exemplo, dos 5 primeiros datos, a mediana é 2. 2 referiríase a este. A metade dos datos son máis pequenos, ten tantos datos debaixo como por encima. Se o facemos co segundo grupo, a situación será idéntica. Non se ve afectado por valores extremos. Por lo tanto, cando hai valores extremos, pode ser aconsellable usar unha mediana en lugar da media aritmética. Se estamos interesados en buscar a centralidade dos datos. A media aritmética pode usar solo con valores numéricos, posto que necesita cálculos. A mediana non necesitalos, pode ser unha excepción
en algúns casos só con atributos. A mediana podes usar con valores numéricos, sean continuos ou discretos, e con atributos que se poden ordenar. Se son ordenados, entón ten sentido decir un valor que ten a metade das categorías máis pequenas que a ese valor. En cambio, se son atributos nominais, non se pode usar porque non ten sentido ordenalos. Entón, a mediana é un caso. Podes usar en algunha ocasión con atributos. Podes usar sempre con atributos outra medida, a moda. A moda simplemente indica o valor máis frecuente. Representaríase aquí. Se isto representa a frecuencia dos datos, a moda é o que ten a maior frecuencia, este punto. Mentres que a mediana sería que aproximadamente deixa a metade dos datos antes e outra metade despois. A moda é simplemente eso. Cal é o valor máis frecuente? Simplemente contaríamos o número de datos e escolleríamos aquel que teña maior frecuencia. Todas estas medidas son medidas de tendencia central. Buscan a zona central dos datos. Entón, que outras medidas hai? Hai algunhas medidas que non necesariamente buscan a zona central. Estas medidas buscan posicións diferentes dentro da distribución de datos. En xeral denomínanse quantís, o que implica que defínense como un cuantil de orde R e aquel que deixa unha proporción de R datos menos que el. Un cuantil de orde 18 deixa menos que el o 18% dos datos. Se temos 40, o 18% de 40 son 7. O cuantil de orde 18 terá 7 datos máis pequenos que el. Como casos particulares deste tipo de medidas, os que máis os solen usar son tres tipos: os cuartís, os decís e os percentís. Os cuartís van ser tres valores que separan a distribución dos datos en 4 partes iguais. Se isto representase os datos ordenados desde o máis pequeno hasta o máis grande, o 100% dos datos, os cuartís serían tres valores, tres números, que máis ou menos deixarían debaixo do primeiro cuartil a cuarta parte dos datos, o sea, o 25%. Debaixo do segundo cuartil quedarían 2/4 partes dos datos, o sea, o 50%. Nese aspecto coincide ca mediana. De feito, o valor do segundo cuartil é o mesmo valor que o da mediana. O terceiro cuartil deixa as 3/4 partes debaixo do seu valor. Entón, teríamos así separados os datos en 3 partes iguais. O segundo tipo de cuantís son os decir, son 9 valores que separan os datos en 10 partes iguais. Por exemplo, o sétimo decir, vai haber 9, pero o sétimo terá debaixo as 7 décimas partes dos datos. Se un número é o valor do sétimo decil, o 70% dos datos son máis pequenos que el e o 80% dos datos máis grandes. Outros datos son os centís ou percentís. Son 99 valores e separan os datos en 100 partes iguais. O percentil 18 ten máis pequenos que o seu valor o 18% dos datos. Unha vez presentadas estas medidas, vou explicar un pouco como se calculan. Por exemplo, a media aritmética. Cálculos só vou pedir a media aritmética e a moda. Para a mediana de cuartiles non o vou pedir, posto que non hai unha forma única de facelo, que dan valores aproximados pero non idénticos. Non hai moito tempo para pararse nesas cosas meticulosas. Simplemente recomendovos que o fagades a partir de calquer programa, por exemplo, unha folla de cálculo. Incluso se pode comprobar que distintos tipos de follas de cálculo dan resultados diferentes.
De medianas e de cuartiles quedadevos ca idea, co que significan. Unha mediana ten máis pequeno que el o 50% dos datos, un primeiro cuartil o 25%, un terceiro cuartil o 75%. Por exemplo, nestes 21 datos, a mediana estaría en 6. Iso implica que a mitad dos datos son máis pequenos que 6. Eso é a idea. E se me preguntan se 6 é a mediana, cantos datos podemos esperar que sean menores ou iguais que el? Pois aproximadamente 10. O sea, sería 10,5, pero sería aproximadamente 10. Podemos saber cantos números son máis pequenos que a mediana se sabemos o total dos números. Pero o cálculo farédelo así. O incluso así. Ben, vamos ca media aritmética. Na práctica veremos con algo máis de detalle estas cousas. A media aritmética ten esta expresión. Ben, unha das cousas que tendes que sacar desta materia é unha maior facilidade a hora de interpretar fórmulas, porque unha fórmula é como un manual de instrucción sobre o que tendes que facer. Non tendes que pensar collo isto de aquí e collo isto de acolá, porque aquí e acolá despois cambian. Tendes que aprender a identificar isto. A media aritmética é, primeiro, facer o que está dentro do sumatorio, multiplicar os valores de x por as súas frecuencias. Esto por esto, esto por esto, esto por esto e así con todos. De acordo, isto é cada un destes sumándose. Será o primeiro paso, facer todos estes cálculos. Segundo paso, sumatorio. Sumalos. E finalmente dividir esa suma entre o número total de datos. Media aritmética 6,33. Este é o procedimento para facer o cálculo. Ollo, un dos típicos erros que cometedes é non adiviñar cales son o número total de datos. Parece unha chorrada, pero pasa. Simplemente tendes que identificar o que é a frecuencia e a súa suma. Hai quen se limita a contar. Aquí hai 9 valores diferentes se dividen por 9. Non. Tendemos que fixar nas frecuencias e facer a suma de todas as frecuencias para saber o número total de datos. Isto no que respecta a media aritmética. A moda, moito máis fácil, valor máis frecuente. A maior das frecuencias é 6. Por lo tanto, o valor coincide é 6. Ollo con isto, porque se aquí fose un 7, a moda non pasaría a ser 7. A moda é o valor, non a frecuencia. E tamén ollo con outra cosa, pode haber dúas modas distintas. Se eu tivese isto, a moda serían 6 e 8, dos números diferentes. Isto está feito por unha táboa non agrupada en intervalos. Que pasaría se tuvéssemos datos en intervalos? Para a media aritmética nada, sería o mismo. Solo que
necesitamos ter uns valores que o representen, os intervalos, para poder facer o cálculo. E o valor que o representa vai ser a marca de clase, o punto medio entre os dos intervalos. 15 máis 20 entre 2, 17,5. E así para os demais. Unha vez que isto está feito, o demais é equivalente. De feito, podes incluso copiar e pegar. Ou case. Son demasiado optimista. Fixados outra vez na fórmula. Valor da x, neste caso a marca de clase, polas súas frecuencias. A x pola súa frecuencia. E así para todos os valores. Xa temos calculado o que hai aquí dentro. Sumalo. E a media é esa suma entre o número total de datos. 25,62. Se cambiásemos os intervalos, podría cambiar tamén ese número total de datos. Ben, moda. En moda hai que ter cuidado con unha cousa. Hai que mirar primeiro se os intervalos teñen a mesma amplitude. Neste caso todos teñen a mesma amplitude, por lo tanto a moda estaría no intervalo 15-20. Hai varias fórmulas diferentes para escoller a moda. Eu como chega con que me poñades como moda a marca de clase do intervalo máis frecuente. Por lo tanto, a moda nestas condicións sería 17,5. Ben, pero isto é así porque todos os intervalos teñen a mesma amplitude. Cambiemos a situación. Imaginade que se me ocurre poñer xuntos todos estes intervalos. Son os mesmos datos, pero ahora neste intervalo teño máis frecuencia. Por qué? Porque é máis grande. Entón, insisto, para a moda hai que fixarse na densidade de frecuencia. Perdón, hai que fixarse na amplitude dos intervalos, porque se son distintos, eso cambia as frecuencias, se afectalle. Esta non é frecuencia porque haxa máis datos aí, non é maior esta frecuencia porque haxa máis datos aí, senón porque o intervalo é máis grande. Entón traballamos ca densidade de frecuencia, e a densidade de frecuencia era dividir a frecuencia entre a amplitude do intervalo. Entre 15 e 20 a amplitude de diferencia é 5. Aquí tamén é 5, pero aquí é 30, no 20. Co cal, seguimos, son os mesmos datos, a moda sigue estando no mesmo sitio, é 17,5. Pero porque temos que mirar na densidade de frecuencia. Ben, con isto temos repasado ou presentado as medidas de posición e seguimos con outro tipo de medidas. Outra característica importante que se mide en estadística é a dispersión, ou a igualdade entre os datos, o maior ou menor grado de agrupamento que teñan. Se os datos son todos bastante parecidos, a dispersión é baixa. Se son diferentes, a dispersión é alta. Eso é importante de por sí, porque vamos a estar interesados en se os datos son dispersos ou non, pero tamén porque nos permiten valorar a representatividade das medidas de posición. Hai un chiste bastante habitual polo mundo adiante que di que se unha persona come 0 polos e outra persona come 2, a estadística di que come un polo.
é falso. De feito, a única conclusión razonable que se pode sacar dese comentario é que a persona que o conta non sabe estadística, porque a media aritmética é un resumen, intenta representar os datos cos que é calculado, pero só representa ben cando a dispersión é pequena. Se os datos son moi diferentes, a representación non é boa e decimos que a media non é representativa. Dar unha media aritmética con unha dispersión alta para representar eses datos é unha parvada, porque non é real, non é realista, hai que recorrer a outros sistemas. Por eso, as medidas de dispersión o que están indicando, unha das cousas que nos axudan é a decir cando as medidas de posición representan ben o conxunto dos datos ou non, porque, insisto, se hai pouca dispersión os datos son parecidos e a media pareces a todos eles. Se hai a dispersión alta, os datos son bastante distintos e a media non nos representa ben. Entón, esta é unha das características que debes ter en conta a hora de usar as medidas de posición. E vamos agora cas medidas de dispersión. Divídese en principio en dos grandes tipos: medidas de dispersión absolutas e relativas. As relativas son as que nos sirven para facer comparacións entre dispersións de distintos grupos de datos. E absolutas, en principio non é recomendable facer as comparacións, son para traballar solo dentro do mesmo grupo de datos. Empezamos cas medidas de dispersión máis simples. A máis fácil de todas é o recorrido. O recorrido é a diferencia entre o maior e o menor valor dos datos. Dinos o rango que ocupan. De feito, ás veces tamén se denomina rango. Ten o problema, bastante frecuencia en estadística, este é o rango máximo, maior menos menor valor dos datos. Que pasa cando hai valores extremos? Pois que o rango é excesivo, dá un valor moi grande para o que é realmente o conxunto dos datos. A diferencia, o rango para x2 é de 399, cando en realidade casi todos os datos están agrupados. Por lo tanto, ves afectado polos valores extremos. Unha medida simple que se salta ese problema é o recorrido intercuartílico. O recorrido intercuartílico é a diferencia entre o primeiro e o terceiro cuartil. Entón, é unha forma de medir o rango que ocupan os datos, pero prescindindo dos datos extremos e algúns máis. Solo é o que ocupa o 50% central dos datos. Rango que ocupa o 50% central dos datos. Con estes valores, estas medidas son moi simples. En xeral interesanos unhas medidas un pouco máis complexas que teñan unhas propiedades. E aquí chegamos a máis habitual, a varianza, e a súa raíz cadrada, que é a desviación típica. A varianza é o momento central de orde 2, o sea, a diferencia entre cada valor e a media aritmética dos datos elevado ao cadrado, a media de todos eses cadrados. Ademais de usar a varianza, usase tamén a súa raíz cadrada, a desviación típica. Por qué? Porque, o sea, polas súas propiedades, a varianza está calculado con cadrados, por lo tanto as súas unidades son unidades elevadas ao cadrado. A media aritmética non está elevada ao cadrado, as súas unidades son unidades sen elevar. Por eso, a hora de facer comparacións, interésanos en lugar da varianza a súa raíz cadrada, por a cuestión das unidades. Insisto, unidades ao cadrado para medir a varianza, unidades para medir a desviación típica. Entonces así podemos facer comparacións máis simples usando a media aritmética e a desviación típica. Ese é o motivo de que aparezan os dous cálculos. Tamén relacionado ca varianza, o coeficiente de variación de Pearson é o cociente entre a desviación típica e a media aritmética.
é unha medida de dispersión relativa. Permite facer comparacións entre grupos de datos distintos. Imaginade dúas variables, unha expresada en pesetas e outra en euros. A dimensión da expresada en pesetas é 160 e algo veces máis grande que a expresada en euros. Entón, se calculamos a varianza ou a desviación típica, vai ser máis grandes para os datos expresados en pesetas que para os datos expresados en euros. Sin embargo, poden ser os mismos datos, simplemente ten habido un cambio. De aí que se queremos comparar realmente entre dos grupos de datos con unidades tan distintas, usemos o coeficiente de variación, porque aí non lle afectan as unidades. Entón, resumindo, varianza e desviación típica son medidas de dispersión absolutas, pero se o que pretendemos é facer unha comparación entre dos grupos de datos, interesanos máis unha medida de dispersión relativa, e a equivalente a estas dúas é o coeficiente de variación de Pearson, desviación típica entre medida aritmética. Tamén relacionada con elas está a cuasivarianza. De feito, incluso a nivel estadístico usase máis por distintas propiedades que ten. Empezarelo a ver en econometría. A cuasivarianza é a mesma fórmula da varianza con solo unha diferencia, que en lugar de estar dividido por o número total de datos, está dividido por o número total de datos menos 1. Entón temos aquí as 4 medidas máis habituais de dispersión. Imos ver agora de forma rápida como facer os cálculos para obter a varianza, desviación típica e coeficiente de variación de Pearson. Usamos os datos que xa temos, que vimos no exemplo da media aritmética. A fórmula que usamos na definición da varianza é esta: momento central de orde 2. Podes usar, de feito hai xente que se empeña en usar, digo empeñase porque é máis fácil equivocarse con ela. Eu recomendo que o fagades así: calcular os x cadrado, multiplicalos polas frecuencias, sumalos, dividilos entre n e restarlle a media aritmética ao cadrado. O resultado é o mismo, pedidevos equivocar moito menos. Eu desde logo farino sempre con esta fórmula. Ben, entón, para calcular, comezase co que está dentro deste sumatorio, elevar os valores de x ao cadrado. E facelo para todos os valores. Unha vez que está calculado, de dentro, o x sub y ao cadrado, multiplicalo polas frecuencias. O sea, o x cadrado polas frecuencias. Así para todos. Unha vez que está feito de dentro, sumalo. Facer o sumatorio. Despois, isto é o momento ordinario de orde 2, chamolle así: dividir o que acabamos de sumar entre o número total de datos. Finalmente, restarlle o cadrado da media aritmética. Isto menos o cadrado da media aritmética. Con isto xa temos calculada a varianza. Desviación típica e a raiz cadrada da varianza.
2,88. Coeficiente de variación de Pearson, desviación típica dividida entre media aritmética. Isto é para o caso no que os datos non están agrupados en intervalos. Se os agrupamos en intervalos, a idea é exactamente a mesma, pero en vez de usar os valores que non os temos, usamos a marca de clase, pero aplicamos a fórmula exactamente da mesma maneira. Seguimos ahora con outro concepto máis relacionado tanto ca varianza, ca dispersión como ca posición. Imaginade nesta situación, unha persoa sacou nota un 5 en matemáticas e un 6 en ximnasia. A nota media en matemáticas foi un 4 con desviación típica de 3, pero en ximnasia foi un 7 con desviación típica de 2. De que nota debe estar máis orgulloso? Principio a mellor nota en ximnasia, vai puntuar máis no expediente, pero o grupo de notas de matemáticas é máis baixo, ten menos media aritmética, é máis dispersa, mentras que en ximnasia a nota é alta, a nota media. Ele en matemáticas ten un 5, queda por encima da media da clase. Relativamente é unha boa nota, mentras que en ximnasia queda por debaixo da media da clase. Como se explica isto en términos de estadística? En términos de estadística, se nós queremos comparar dúas variables, os valores dun individuo en dúas variables diferentes, temos que ter en conta que precisamente que as variables son diferentes con distintas características. Para que a comparación sea realista, necesitaremos homoxeneizar esas variables. Esa homoxeneización denomínase tipificar e consiste en restarlle a cada valor da variable a media aritmética e dividirla pola desviación típica. Vese mellor aquí. Eso produce unha nova variable, a variable tipificada, que vai ter sempre media aritmética 0 e desviación típica e varianza 1. Entón, se eu collo estas notas e as tipifico, 5 menos 4 entre 3 e 6 menos 7 entre 2, vou ter dúas novas variables que ahora estarán tipificadas e os seus valores serán comparables. Ollo, non as variables en sí, senón os seus valores. Este 5 pasa a ser un 0,33 e este 6 pasa a ser un menos 0,5. Está claro que tipificada é mellor o 5 en matemáticas que o 6 en ximnasia, porque este 0,33 é positivo, por lo tanto estará por encima da media aritmética, mentres que este menos 0,5 é negativo, está por debaixo da media aritmética da clase. En matemáticas sacou unha nota 0,33 veces maior que 0,33 veces a desviación típica maior que a media da clase, mentres que en ximnasia sacou media desviación típica por debaixo da nota media da clase. Entón, isto é a forma de facer comparacións entre valores de distintas variables.